Que tal, saudos? A velocidade máxima polas rúas de Plataforma Única de Pontevedra redúcese a 10 km por hora. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. O Concello de Pontevedra reducirá a 10 km por hora a velocidade permitida nas rúas de Plataforma Única, unha medida que afectará a todos os vehículos, dende turismos, motos e camións ata bicicletas e patíns. Esta iniciativa nace do informe analítico de circulación que realizou o enxeñeiro Fernando Nebot co obxectivo de reducir ao máximo o risco de accidentes. Un informe que será editado en formato libro e que recollerá os elementos de calmado de tráfico. Nel recoméndase conducir a unha velocidade máxima nestes espazos de 5 km por hora. Sen embargo, segundo anunciou esta mañá o concelleiro de Mobilidade, Demetrio Gómez, o Concello decidiu pasar de 20 km por hora a 10. Nas vindeiras semanas estudarase en que rúas se aplicará esta medida, así como o tipo de sinalización precisa. Iso sí, esta proposta podería afectar a zonas como Michelena, a Praza de España, a Peregrina, Virxe do Camiño, Benito Corval ou Orgo Orgullón. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Goberno Municipal levará ao vindeiro pleno unha nova modificación de crédito, a segunda deste ano. Segundo anunciou esta mañá o edil de Facenda, tratase dunha modificación de máis de 1.200.000 euros. Unha gran parte deses cartos irá destinado ao primeiro pago que o Concello ten que facer á Xunta para as obras do Gran Montecelo. Un dos compromisos é, aprobado el plan sectorial, se ingresa, ou sea, se aporta 1 millón de euros. Como no orzamento tiñamos 100.000, nos aportamos ahora, o sea, facemos unha modificación por 900.000, porque así xa chegamos ao millón que lle temos que transferir á Xunta, non? Dentro desta modificación de crédito destinaránse máis de 100.000 euros para a área de deportes, en concreto para a organización de eventos e para o pago de combustible. Outros 100.000 euros serán para a programación de outono-inverno do Pazo da Cultura. Por último, 75.000 euros irán para as actividades do Nadal, 40.000 para reparacións nos centros educativos e 20.000 para a campaña de sensibilización e de recollida de animais domésticos. En total, 1.200.000 euros, dos cales 900.000 sairán de remanentes de tesourería e o resto de baixas. O edil Raimundo González confirmou tamén esta mañá que o Concello xa comezou cos traballos previos para a elaboración dun orzamento municipal para o 2020. Pontevedra únese ao movemento de emerxencia feminista. Así o manifestaron esta mañá os representantes de todos os grupos locais na Comisión de Benestar. O PSDG presentou unha moción na que pedía que toda a corporación se unise á manifestación convocada para mañá. E malia que todos os partidos a apoiaron, a concelleira de Igualdade pediu unha maior coherencia a nivel estatal. Ojalá o Partido Popular a nivel nacional asumise tamén estes compromisos e non fose da man de partidos como Vox, que continuamente negan a existencia da violencia de xénero e aproveitan calquer momento para atacar as mulleres, que foi o acto de onte foi unha vergoña porque nin sequera se sumaron un minuto de silencio por as asesinadas de Valga. A mí me gustaría que os grupos políticos como Partido Popular ou Cidadáns fosen máis coherentes, xa que se suman a estes silencios e se suman a estas mocións, tamén actuasen consecuentemente e logo non fose de la mano de partidos políticos como Vox. Pero bueno, a pesar de eso, estou contenta porque en Pontevedra parece que tomaron unha posición máis dialogante, non? Toda España tinguirase mañá de violeta para pedir maior sensibilización, visualización e concienciación da cidadanía sobre a violencia machista. Tras os asesinatos dos últimos meses, decretouse o estado de emerxencia neste eido e por iso, para defender os dereitos das mulleres, en Pontevedra tamén está convocada unha manifestación. Será mañá ás 9 na Praza de España. Os colectivos feministas piden a todos os veciños que participen e que acudan con roupa negra e con luz violeta, como non podería ser de outro xeito,
co recordo nas vítimas do triplo crime de Valga. Seguimos con máis cousas, máis prazas de aparcadoiro. Ese é o obxectivo principal dos veciños de San Salvador. Para conseguilo, esta mañá, os representantes da Asociación Veciñal fixeron entrega no Concello de Poio de máis de 1000 sinaturas, unha medida para presionar o goberno local para que tome decisións a favor desta parroquia. Os veciños de San Salvador continúan en pé de guerra pola falta de aparcamento da súa parroquia. Tras meses de protestas e ante a falta de respostas por parte do goberno municipal, os representantes da plataforma veciñal decidiron actuar. Hemos recogido más de 1000 firmas de los vecinos de San Salvador, comerciantes y demás. La verdad es que en un periodo de tiempo bastante corto. Lo hemos entregado hoy en el registro porque solicitamos más plazas de aparcamiento, bien sea por cesiones, alquileres de fincas, etc. Siempre queremos que quede clarísimo que no queremos supresión de carriles ni cambios de dirección, por lo menos sin alternativas. Ao mesmo tempo que a poboación en San Salvador aumenta, descende o número de prazas de aparcamento, unha situación que ten grandes consecuencias para os comerciantes da zona. Los vecinos en general no tienen aparcamientos, los edificios que hay no hay plazas para alquilar, por ejemplo, los comerciantes se quejan de bajada de ventas. Pues no sé, la típica frase de ¿por qué no paramos aquí, tomamos unas tapitas y vamos cenados para casa? Pues en Poio es imposible. Pues Casacés, todos estos restaurantes que hay por ahí, mismo la lavandería o el Mundi va a tomar una Coca-Cola, el Urban, pues no tienen posibilidad de aparcamiento. Vamos, los vecinos que vivimos por allí podemos bajar andando, pero si alguien pasa y quiere parar, pues es complicado. Pero a falta de aparcamento non é o único problema que ten actualmente esta parroquia. Os veciños de San Salvador rexeitan o plan de mobilidade aprobado polo goberno municipal, no que se inclúe a Dirección Única de Tráfico dende aquí ata a Rotonda da Barca. No hay una alternativa que veamos viable para redirigir todo ese tráfico que subiría, entendemos, por la Caeira, que no le vemos lógica ninguna, sobre todo porque allí pasan autobuses, pasan camiones, no vemos la alternativa. Entonces hemos solicitado una reunión con la persona responsable que tenga competencia en el proyecto, pues para que nos explique si realmente nuestra información es errónea o no, y que nos digan cuáles son sus supuestas alternativas, si es que van a hacer alguna obra que no conozcamos o qué. A Asociación Veciñal de San Salvador non está de acordo con este novo plan de mobilidade e, ademais, os representantes deste colectivo critican a falta de diálogo e de consenso que está a ter o goberno local. A Deputación de Pontevedra presentou esta mañá a axenda diaria de actividades enmarcadas dentro da Semana Global de Acción polo Clima. A protección dos ecosistemas, os transportes alternativos, o aforro enerxético ou o quilómetro cero. Eses son algúns dos eixes que formarán parte dos eventos que se celebrarán dende mañá ata o vindeiro venres na provincia de Pontevedra. A provincia que queres é sostible. Ese é o lema creado pola Deputación de Pontevedra con motivo da Semana Global de Acción polo Clima. Co obxectivo de concienciar a cidadanía e de frear a crise climática, a institución provincial levará a cabo unha senda diaria dende mañá ata o día 27. Esta senda comezará o sábado co Día Mundial da Limpeza, xornada na que a Deputación lanzará a campaña Coidemos o Noso nas redes sociais. O domingo continuará a programación co Día Mundial Sen Coches e a iniciativa As Persoas Protagonistas. Unha campaña que vai da man do emprego de transportes non contaminantes, como a bicicleta, pero tamén de iniciativas que sitúen as persoas no centro, na recuperación dos espacios públicos. Tamén xa lles podo anunciar que imos instalar un aparcamento para bicicletas no edificio administrativo. No Pazo xa temos un, dado o elevado emprego deste medio de transportes entre as traballadoras e traballadores da Deputación. A senda da Deputación continuará o luns coa adhesión da Deputación aos compromisos do Cumio sobre a Acción Climática na ONU e tamén o martes coa acción Economía Baixa e Aforro Enerxético. Instalaremos na Deputación un stand con este tipo de produtos. Non podemos seguir a ser explotadores de outros países que supoñen sobreexplotación do planeta. O mércores baixo o lema Quilómetro Cero, a Deputación instalará stands informativos na avenida de Montero Ríos sobre a campaña de experiencias sostibles. Ademais, haberá un reparto masivo de mazás na esplanada, diante do Pazo. Así que
invito a toda a cidadanía a que pase por aquí a recoller mazás ecolóxicas da nosa provincia e, polo tanto, que se comprometan tamén co produto quilómetro cero, produto sostible. A programación da Semana Global de Acción polo Clima rematará co Día Mundial do Turismo, que se celebrará o xoves, e co gran folga xeral mundial do venres. Tamén imos impulsar o parón de 4 minutos 15 segundos que se vai facer no mundo entre as 11 e as 12. Trátase de concentracións que durante 4 minutos e 15 segundos chaman a atención sobre sinais de alarma que supuso acadar o pasado mes de abril unha concentración de partículas de dióxido de carbono na atmósfera de 415 partes por millón, que, segundo os especialistas, non se tiña registrado este nivel dende fai 3 millóns de anos. Todas estas actividades buscarán concienciar a cidadanía sobre a importancia de cambiar pequenos hábitos do noso día a día, accións que poden axudar a frear a crise climática. En páxina cultural, o Teatro Principal volve converterse no escenario dunha nova edición de Pon Teatro, unha iniciativa pensada para todos os públicos e que contará co mellor teatro galego. Ademais, as temáticas serán variadas, dende clásicos como a comedia ata obras contemporáneas, monólogos e tamén danza. É o mellor, además temos que tamén presumir de teatro galego, creemos que temos unha canteira e un traballo que se leva facendo casi dunha forma altruista, non? Desde as compañías, e aí estamos, non? Traemos tamén as mellores actrices, actores e traemos os mellores directores e directoras: Cándido Pazó, Kiko Cadaval, Tamara Canosa, Marta Pazos, é dicir, o mellor do mellor. Entre o 10 de outubro e o 19 de decembro programáronse 7 representacións, 5 xoves ás 9 e 2 os venres golfos. Como novidade tamén deste ano, os espectáculos dos venres adiántanse unha hora e, polo tanto, darán comezo a iso das 11. Ademais, co obxectivo de achegar o teatro ao público máis mozo, neste ciclo haberá 2 pases concertados co alumnado de secundaria e de bacharelato. As entradas pódense mercar xa na web de A Taquilla ou na Casa da Luz. De non esgotarse, tamén estarán dispoñibles no propio despacho de billetes do Teatro Principal unha hora antes do inicio do espectáculo. En canto aos prezos, as entradas individuais son a 8 euros e os abonos para todos os pases son 42 euros. Para os estudantes, os parados e os xubilados, os prezos serán de 4 euros as individuais e de 28 euros o pack completo. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe de contada información do tempo, despois Orixe e Calidade con Alba García e a continuación nova edición do De Festa en Festa. Pasen boa noite. Adeus.